As instancias de legitimación que fan o éxito dunha obra son outras. Unha ida de Adilia López ao programa de Herman Xosé vale 100 críticas de Gaspar Simões. E o sistema de lanzamentos, referencias, destaques, entrevistas, premios, etc. tornouse máis importante do que unha crítica discursivamente argumentada. Isto escribía un dos coellos, o Eduardo Prado, en principios de século no suplemento 1000 follas do Público, e anunciaba esta era de logo, marca, exterionismo que non reflexiona e que vende pola apariencia. Acontece con a literatura e acontece con outras artes e acontece con todo, con os alimentos, con os viños. Que acontece cando un catador de viños é sorprendido por un viño que non ten unha garrafa davidísima, que non ten unha marca seductora, que non promete en ningún sentido e a primeira aproximación lle provoca un... Pero persuadido por un confiável amigo, por decir de catalo. Entón descobre que vale a pena. Digo isto por este libro. Porque creo que vale a pena. Certo, ten algún problema, faltalle ese exterionismo e tres defeitos a partida nos tempos que corren de difícil asunción. Primeiro, o título. Eu tamén non gosto do título. Segundo, o arranque da historia. Tampouco gosto do arranque da historia. Pode ser un elemento interesante dentro da narrativa, mas pode ser aproveitável, é cuestión de montaxe. E en terceiro lugar, nos tempos que corren, a autoría encoberta non funciona. Parece unha mistificación, non se sabe de quen é, e todo afasta un bocado da entrada. Mas a leitura do libro é convincente e pode haber unha crítica discursivamente argumentada que sustente a súa sedución. Ten unha diaxese eficiente, unha intriga que fai que compensa o tempo investido na leitura, personaxes frescas, novas, interesantes, un escenario que inclusive o mundo lusitano pode sorprender, un porto inédito, diferente, as pitadas alusivas á música, en fin, creo que non perderíades, todo o contrario, gañaríades, descubriríades, veríades que hai algo diferente, novo. Tamén acontecido con outras obras e con outros autores máis que xa tiña algún tipo de consagración. Non é que sexa algo deslumbrante, mas dame un bocado de pena que estexa pasando completamente secundarizado e